pois despois de pasados 6-7 meses, abrimos o composteiro por abaixo, sacamos unha varilla, e este composteiro é moi práctico porque está dividido en dúas partes. E temos, pois xa temos unha capiña de compós na parte de abaixo. Vemos como xa está feito, hai diferentes restos, os paus máis grosos pois tardan máis, como xa dixemos, e podemos quitar o compós, non? Cunha pá. Vemos como queda. Xa é terra e xa o podemos botar na horta. Como vos dixen antes, aquí temos pois parte dos traballadores. Estas son as miñocas, é a miñoca do compós, é unha miñoca pequeniña, vermella, que lle gusta a materia orgánica. Tamén vemos por aí a cochinilla, o bicho bola. Por aquí vai unha, que é outro dos descompoñedores, non? Dos que acaban de procesar a materia orgánica hasta transformala pois en abono, en terra. Temos que diferenciar tamén. Esta é unha miñoca pequeniña, é a miñoca que se lle chama californiana, pero bueno, é autóctona, é pequeniña, é vermella, é moi voraz. É a que deberíamos usar no composteiro, xa vende de forma natural, sube da terra, descompoñe a materia orgánica, pero temos que diferenciala da miñoca de terra. A miñoca de terra é unha miñoca máis grande, é unha miñoca máis rosa. Esta miñoca non lle gusta a materia orgánica. Entonces, se facemos un vermicomposteiro, temos que meterlle miñoca desta vermella, da pequeniña. E nada máis, ahora podemos cribar este compós e xa o botamos na terra como que un abono, un fertilizante natural e estupendo para que medren as nosas plantiñas. E hasta aquí, pois, esta serie de vídeos.